Eu, se acaso, empezaría un poquinho discrepando do termo novas tecnoloxías, porque, a ver, son de antes de que nacera eu, e novo non son. Polo que falar de novas, o que ten é que agora estamos máis familiarizados coas tecnoloxías da información e a comunicación, pero realmente, falar, por exemplo, estaban dicindo o móvil como un problema. Pois o móvil non é distinto do automóvil. O automóvil permítenos comunicarnos, o que pasa que físicamente, e os smartphones o que nos permite é comunicarnos a distancia, sen ter que perder ese tempo en desplazamento. Polo que, para moitos, o que supón é estar máis conectados que os demais. Que hai algún tipo de xente que, en vez de comunicarse máis, o que fai é illarse. Pois, neses casos, hai que tratalo. Eso é un mal uso da tecnoloxía, como aquel que colle o automóvil cando vai bebedo. O sea, que realmente temos que usar as tecnoloxías ben, pero o único que fai, no caso de relacións humanas, é unha ferramenta para a comunicación. En vez de atoparse nun bar, podes comunicarte co móvil a horas as que non poderías ir a un bar. O sea, que realmente para a familia, para os contornos sociais distintos que tal, podemos tecer mellor as nosas redes sociais. Rede social non é Facebook, rede social é a familia, rede social son os amigos. Os outros son plataformas que permiten facilitar estas comunicacións en rede social. E iso que temos agora é máis relación entre as persoas que nunca. E quen negue iso é que non o sabe ver. O sea, porque estás vendo que unha persoa está mirando por unha pantalla. Pero iso non quere dicir que non estea falando con alguén, que non estea lendo un libro, que non estea vendo unha película. Realmente utilizan un dispositivo distinto para facer algo que antes facíase doutra maneira. O que ten é que iso pode ocasionar problemas como déficit de atención, ou que non podes parar 5 minutos mirando para a parede porque te aburres. Pero esas son outras cosas que nos temos que ir a facendo e que non son culpa do dispositivo. Son máis ben de que igual non soubemos adaptar os nosos ritmos de vida ao contorno actual, que non é igual agora que hai 5 anos e que hai 10. Porque foi mudando todo. Nese momento, hai 10 anos, pouca xente tiña WhatsApp, que parece como que o olvidamos. Agora o temos prácticamente todos, incluindo xente de máis de 70 e 80 anos, que era algo que, a ver que se lleva a correr, que os nosos avós e bisavós puderan ter de smartphone. E iso realmente o que nos axudou foi a comunicarnos, non a illarnos. Polo que realmente, sí, temos novas maneiras de comunicar, pero realmente, se queremos ver iso como algo malo, entón sí que temos un problema.